Vendedes luz xa? E preguntas? RDG responde. A finais de 2024 iniciamos os trámites para crear RDG Comercializadora, con dous obxectivos principais: contribuir á loita contra o cambio climático e abaratar a factura da luz ás galegas e aos galegos. En paralelo, estamos a negociar para dotar esa comercializadora de electricidade propia, enerxía que poidamos poñer a disposición dos fogares e das empresas de Galicia. Estamos dispostos a falar con todos os actores do sector, sempre e cando esas conversas encaixen na nosa filosofía de poñer os recursos de Galicia ao servizo das galegas. Nos venderemos enerxía 100% limpa e 100% en Galicia. Cando exactamente? Este sector é especialmente sensible á conxuntura actual, pero contamos con empezar nalgún momento entre o segundo semestre de 2025 e o primeiro de 2026.